visitemos a un Racing de Ferrol que se enfrentaba, será o vosso vindeiro rival, o Polvorín, sí. 4-0, un resultado que, pros que puidemos seguir o partido, pois parecenos, non mereceu tanta derrota o Polvorín, pero que o Racing de Ferrol ten, nunca mellor dito, unha pólvora arriba inigualable. Claro, falábamos de Compos Bergantiños, sí. Por tema do Racing, que tamén é un equipo que, con técnico novo, que non coñece a categoría, xa pagou apenas a primeira xornada, de que forma de pagala, non? Pero, obviamente, que a terceira este ano ten unhas necesidades, sí, sí, xa non digo plantéis, ten equipos cunhas necesidades que fai que a competición sexa moi dura. No caso do Racing, en un ano tan duro para eles, no ano do centenario, claro. Vivir esta temporada en terceira é moi difícil. Co proxecto novo, ademais, que chegaba xente nova ao club, non? Estamos vendo os dous primeiros goles, golazos de Pablo Rey, este de Juan Antonio, que a aposta do Racing para a dianteira, acompañando a Joselu, e este a xogada do 4-0, anotado por Marcos Álvarez. Claro, que logo, Fernando, chegarán algúns que dirán que o de Ourense ten que soar o playoff, non? Claro. Entonces, a ver,